hoxe o cabuxo é referente aquí referente. na Terra Chá, non? Sí. Non só o movimento. Aqueles momentos... Pero topáchete ca crisis. Sí, bueno, en primeiro lugar, abrín, en 24 de novembro de 2007, dicíase que había crisis por Madrid, e todo, por aquí ainda non chegaron realmente, non? Tampouco se pensaba que iba a chegar, porque nesto ben sabes, mentre non che chega a ti, Claro. entón abro no 2007, bandera, abro dunha maneira espectacular, traigo o mío campeón de España de cortadores de xamón, desde Extremadura, traigo un mago tamén, bueno, fago varias actividades, un grupo musical, abrimos moi ben. Cal era o problema? Que non sabíamos. Sabíamos de hostelería, pero do restaurante non sabíamos. Claro, ao principio isto iba máis encaminado, non a menudo día, senón iba máis encaminado, tiña moitos contactos a nivel de construcción, de empresarios de construcción, de tal, entón a idea era potenciar un pouco o plato estrella, que iba a ser o cabuxo asado en forno de leña, xa empezábamos a facer o pan da casa, non con esta regularidade, pero empezábamos, entón un pouco a idea era potenciar todo eso. Funcionou así perfectamente un ano e medio. Solo dando cabuxo, Sí, solo dando cabrito. dábamos un poquinho máis, pero tampouco nos íbamos, dábamos algún menú, pero non era o noso fuerte. Nós, porque tiñamos moitas encargas, entón date cuenta que o primeiro ano igual se venderon borda dos 600 cabritos. Por que o cabuxo? Por que o cabrito? Por que o cabrito? Pois o cabrito foi por casualidade, porque, claro, o primeiro que cando fixemos isto, a ver que nombre lle puñíamos. Non, ese era o dilema. Maseda xa fora outra cervecería, entón eu quería outro nombre, diferenciarse un pouco daquilo, que ali quedou a cousa machacada. Entonces, e como lle poño, estou embarrenando. Entonces, na miña casa, en Guá, sempre fomos meu pai era o José María do Catuxo. Eu era do Catuxo, da familia dos Catuxos. Entón, botou ao vídeo ao dicionario, a ver se había catuxo, que era o que quería dicir. Non aparecía. Catuxo nada. E vexo cabuxo. Nunca había oído esa palabra. Hostia, cabuxo, aparece catuxo. Entonces, vexo cabuxo, veio o seu significado, e dice, pon, cabrito menor de 6 meses hasta que deixa de mamar. Esa é a definición de cabuxo. Cabrito pequeno, sí, digamos. Pois xa está, este é o nombre. Asador ou cabuxo. Entón, claro, se unha vez que busquei o nombre asador ou cabuxo, tiña que ser o plato típico o cabuxo, vale? Pero non tiñamos ni a máis remota idea de como se iba a facer o cabuxo, vale? E así empezamos, co tema do plato típico o cabuxo, pero que complementábamos con outras cousas, e funcionou así ben ano e medio, 2 anos, hasta que ven o bombazo da crisis, que sí que empezou xa co tema da construcción, eliminaron todas esas comidas de constructores, todo eso de comerciales de ventas, foi un antes e un despois. E como te reinventas aí? Pois reinventámonos a base de empezar, pois planteámonos que hai que empezar a dar menú. Empezamos a dar menú, moi floxos, as mañás aquí non había unha rata, pouco a pouco, empezamos a facernos un nombre, non deixábamos as outras comidas no menú. Facíamos moitas cenas de chavales da Hermo, que era a época que estaba bastante fuerte os viernes na Hermo, e así foi como nos fomos reconstruindo, máis ou menos. Claro, aquí tamén apostastes moito por, pois dices tú, facíais pan xa, non? Sí, daquela vamos a ver, o tema do pan, a ver, eu sempre fui un fanático da comida casera e do pan da casa. Eu non me gusta outro pan. Eu na miña casa, o meu era comer pan da casa, co que fora, pero pan da casa. Entón, a miña idea, cando montei isto, o primeiro que se fixo foi o forno. Fui aquí a cabo dun señor que facía fornos, dixen, faime un forno aquí, e fixen o forno. Entón, meu pai xa cocía na casa, entón veu cocer aquí varias veces. Enseñoulle, quen despois coceu, a alma mater desto, que é a Patri. Patri leva conmigo desde hai 20 e pico anos, e sin ela, pois non houbéramos feito nada, porque somos un dúo que nos complementamos, pois perfectamente, non?
xunto co resto do personal. Pero a Patri foi fundamental no desenrolo desto, non? Entón, empeza a vir cocer meu pai, empeza a enseñar a cocer a Patri, primeiro cocíamos 2 ou 3 veces á semana, e despois xa vimos que a demanda era tal que... Claro, porque o pan iba para o menú, pero tamén vendías. Sí, efectivamente. Empezouse a vender pouco porque non había capacidade, porque antes acababas de dicir, o forno anterior collían 20 bolos, agora temos, depois dunha reforma que tinda naviras, agora neste forno collen 60. Entonces, claro, aquilo era moito máis artesanal, con unha amasadora pequeniña, con tal, e facía como se facía nas casas, o pan nas casas. Entón, facemos ese pan, dábamoslo no menú, efectivamente, e o que sobraba, pois vendíase. Entón, despois, claro, xa meu pai xa sempre iba facendo maioretade, tomou a Patri, que foi a que coceu desde sempre, non? É a maestra panadera por excelencia. Con a cousa de dicilo, outra cousa é facelo. Vir aquí ás 5:30 da mañá, todos os días, cocer, amasar, agora con esta amasadora ainda é tal, pero coa outra, cando non se averiaba había que acabalo de amasar á mão. Bueno, iso é meritorio non, o seguinte, non? Entonces, bueno, pois aí conseguimos pois que o pan do Cabuxo pois seña por aí, seña famoso e se busque. Xente que ven desde as Pontes buscar pan, ou desde Lugo, entendes? Claro, desde 45 minutos en coche. Desde 45 minutos en coche. E veñen por un bolo que non lles dou máis porque non lles lo podo dar. Ademais, sempre foi un pouco un produto para que seña bon ten que escasear. Entonces, aquí, por suerte, sempre non sobrou o pan. Pero eu tiño claro que se sobrara era mellor non o vender. Porque un produto ten que desearse. Correcto, non? O que falábamos sempre, non? Que é preferible que tú vayas a un restaurante e che digan acabouse isto, que seña ca caixa de todo. Exactamente. Non pasa nada. Entón, se acaba, tens que comer outra cousa. Por que? Porque se acabou, porque se gastou. É porque se fixo aquel día. Correcto. Vale, eu quería agora falar contigo outro tema, que agora xa que mencionas a Patri, é moi difícil atopar xente para este sector. Moi difícil. Mais alguén que te acompañe tantos anos, que congenie, que entenda o negocio. Sí, sí. Como a min constame que o teu equipo tamén, non só o Patri, que boa parte del te acompañou moitos anos, bueno, foronse jubilando certas persoas e tal. Como se fai eso? Como faz para transmitirlle tú a xente? Porque ao final ti eres o líder. Sí. Ao final teñen que seguirte a ti. Bueno, o tema é que eu creo que ten que gustarlle moito o tema, e, bueno, involucrarse pois, nesta parte do negocio, e ela involucrouse nesto igual que a min, entendes? Entonces, claro, como se consigue? Pois non sei, pois con moito cariño e con moito un proxecto caixa un proxecto en común. Facendo participar. Efectivamente, porque realmente isto non se fai nin por dinero, nin se fai porque o sacrificio iso é enorme. Tens que vivilo, porque senón non hai outra, non?